Dei aberto a porta antes de que o coche comezase a andar e tireime enriba do asiento, mellor dito, enriba da carpeta das escrituras. E ese foi o gran erro de Ramón, mellor dito, eses foron os dous grandes erros de Ramón, o de pasar de min e o de deixar as escrituras ao meu alcance. A verdade é que non tiña pensado facer nada con elas. Des que deixei o traballo tiña un certo nivel de alerxia aos papéis, contratos, escrituras e calquera cousa que deixase claro e manifesto unha vontade de compromiso. Pero cabreoume. Non escordei un pé ao entrar no coche de milagre. E iso había que pagalo. Quen pensaba el que era? Puxen o cinto a toda presa, porque arrancou de golpe, e despois fun tirando dela a modo para poder erguerme da abondo para coller a carpeta, e unha vez a tiven sobre os xeonllos, sentín o poder que me chamaba, e que me cegaba. Ramón estaba demasiado concentrado pisando o acelerador para decatarse do que estaba facendo eu. Abrín a carpeta con moito cuidado, non quería facer ningún movimento brusco que delatase a miña traición. Sen chegar a abrir de todo a carpeta, fun mirando nomes e enderezos. Só collín 3. Non estaba segura de cal escoller a Ramón da outra vez. Só sabía que non era ningunha daquelas 3. Quería ganar tempo. Se collía algunha das que lle interesaban, descubríame antes. E ao final, con 3 ben situadas, podía facer un bo negocio. Saqueinas con moito cuidado. E aí atopei un primeiro inconvinte. Sabía eu que dos papéis era un rollo. Se fose un CD ou unha memoria USB tiña ben onde agochala, pero as escrituras foron un pouco máis difíciles. Nun primeiro momento agacheinas debaixo da carpeta á espera de que me viñese unha idea luminosa que non veu. Cando o coche parou estábamos diante da casa de Andrés. Sorprendiume porque pensaba que o das escrituras era un negocio particular e independente do dos maletíns. Ramón parou e apagou o coche. Puxo o freo de man e a marcha e todo o repertorio. Saíu do coche e marchou, ignorándome de novo. Nesa ocasión non me enfadei, incluso me fixen a sueca para ganar tempo e agochar o meu pequeno tesouro durante a súa ausencia. De súpeto volviu e case me pilla nas patacas. Veño agora, non te preocupes, dixo con urxencia. Dixenlle que non ca cabeza, poñendo unha cara de inocente que se non tivera tanta presa ben vería que era falsa, pero a súa visita inesperada serviume para andar con máis cuidado. Agardei a que entrara no edificio e sen apartar a vista do portal busquei onde agochar as miñas escrituras, que xa eran miñas e moi miñas. Revolvín na guanteira, nos petos das portas, por todas partes, e non había nada que me poidese servir. Así que botei man da chaqueta que había no asiento de atrás. Era de Ramón. Ulía a unha mezcla de tabaco, alcohol e colonia de marca. Púxena, e iso que facía calor e a chaqueta era de traxe. Descosín o forro á altura do sobrazo. Só un pouco, o suficiente para que entrasen as escrituras enrolladas. E entraron. E despois estireinas. A verdade é que a chaqueta quedaba algo ríxida, pero non se notaba demasiado. Agás que alguén me abrazase, claro. Volvín a atar a carpeta e ensaiei a postura máis natural para cando chegase Ramón. A excusa máis lóxica para coller a chaqueta e, sobre todo, para levala posta. Entrou ca mesma enerxía que saíra. Sentou e arrancou sen dicir nada. Miroume e puxo unha cara rara, pero non dixo nada. A onde imos? Preguntei. O descampado. Dixo sen sacar a vista da estrada. Como soaba iso nun atardecer? O descampado. Bueno, podía soar moi sexual ou terrorífico. Naquel momento, seguramente polo influxo da colonia de marca, pensei no polo lado sexual. Sí, estaba toda concentrada no tema, a verdade. Tes frío? Preguntou. Non, dixen sen perder a concentración. Frío? Que ia ter? Facía calor de brán. O sol pegaba de fronte, o coche non tiña aire acondicionado, e as ventanillas estaban pechadas, e non esquezamos que levaba posta unha chaqueta de traxe. Sumando todo iso á calor propia dos pensamentos impuros... E a chaqueta? Insistiu. Que chaqueta? Dixen eu, o meu. Aí a sorprendida fun eu. Esperaba que lle parecese mal que invadise a súa chaqueta sen permiso, pero o ton da súa voz non parecía ir por aí. Non, sí, antes tiña... Debíame coller o frío, xa sabes, de estar parada. Dixen torpemente, tratando de tapar uns buracos polos que corría a auga raudais. Se che molesta, quítoa. Non, para nada, é que... E aí quedou. Non dixo máis nada ata chegar ao descampado. Era o descampado no que quedara ca concellala da outra vez. Mirou o reloxo e colleu a carpeta que contiña as escrituras. Sen mirarme, abriuna e, como fixera da outra vez, estendiunas todas para seleccionar aquelas que lle interesaban. Esta vez, en lugar de tiralas na cama, foinas tirando enriba de min. A verdade é que ás veces conseguía facerme invisible. Sí, movíase con rapidez, mirando o reloxo a cada pouco. Cando tiña as escrituras que quería, volviu a guardar as outras. Atou a carpeta e, mirando de novo o reloxo, respirou con alivio. Así que llas vas dar de verdade. Claro, que esperabas, dixo el.
Que quedases con todo. Que pasa? Ti nunca escoitaches iso de que a avaricia rompe o saco? Non me compensa traicionala. Traicionala de todo, quererás decir. Correxín facendo referencia ás escrituras que sacara do montón. Estas forman parte do trato, dixo el. Claro, por iso as sacas antes de que chas de a vela, para forrarlle o traballo. Ao pouco chegou o coche oficial e Ramón baixou ca carpeta e doulle a concellala. Eu sentín un gran alivio porque deixou a porta aberta e facía corrente. Despois, cando sacase a chaqueta, xa non oliría a tabaco, alcohol e colonia de marca. Había a olir a deshidratación de Xiana, que pensei que me daba un vaído ali mesmo. E aínda non entendo como el non se extrañou de ver os regueiros de suor que me corría pola cara abaixo. Despediuse de novo cun apertón de mans. A muller collía a carpeta con inseguridade, con certa desconfianza, diría eu. Non tiña a mesma cara de satisfacción que da outra vez. Serán as auténticas agora? Parecía pasarlle pola cabeza. Imos a túa casa, dixo Ramón con seguridade cando volviu ao coche. E iso? E iso nada, teremos que ir a algures. Digo eu, ou queres andar dando voltas todo o día? De camiño non falou, pero conducía con máis tranquilidade. Por que esas escrituras en concreto? Preguntei. El conducía. Pensei que o das escrituras era un negocio teu particular. Non dicías que tanto necesitabas alguén con confiar? El conducía. Sandras Tranadendres? El conducía. Eu parei de falar, porque a piques estiven de confesarlle que lle roubara 3 escrituras con tal de que dixese algo. Estábame poñendo nerviosa. Ni sequera respiraba perdendo a paciencia, como sempre que o poñía de malas. De repente parou, aparcou en dobre fila e miroume. Saca a chaqueta, ordeou. Que? Dixen con voz de pito, tratando de non delatarme máis do que a miña voz fixera. É imposible que non teñas calor. Estás suando, eu estou suando, saca a chaqueta, volveu a dicir con ton firme. Pero... dixen sen que me saíse ningunha excusa, porque suaba como antes dun anuncio de desodorante. El mirábame serio. Eu non sabía que facer. Tampouco que me importase moito que me descubrise. Ben sabía el que por moi pouco de fiar que fose, era o mellor que tiña. Iso me dixera, e de calquera xeito ben merecía aquela pequena ración de beneficio. Saiu do coche e respirou fondo. Dou a volta de redor e veu polo meu lado, abriu a porta e dixo: «Estásme poñendo cachondo ca puta chaqueta, saca dunha vez», ordeou serio. Saqueina, e tanto que a saquei. Se fose lista non o faría, aproveitaría a ocasión, pero parecía tan afectado e tan sincero que o fixen. Deilla. El colliuna e foi para o seu lado, tirouna no asiento de atrás, sentou e arrancou de novo. «Gracias», dixo superando o agobio. Eu miraba para o outro lado, para que non me vise sorrindo. Despois de todo, aínda tiña o meu aquel. Ou era tonta de remate de devolverlle as escrituras sen opoñer resistencia. Ao final, el cachondo poñese con calquera cousa. Xa tiña que estar afeito, porque lle ia causar tanta angustia. Mireino fixamente, moi fixamente. El volviu parar. «Está ben», dixo estirando o brazo cara ao asiento de atrás e collendo a chaqueta e tirándoma. «Non sei para que che dixen nada, tampouco era para tanto.